a todo o mundo lle importa a información meteorolóxica. Que iramos ou non é algo que nos afecta. É un campo cada vez máis exixente, cada vez máis sometido a melloras e a variacións do seu formato. E claro, tendo en conta que estamos a falar dun curso sobre meteoroloxía clínica, pois temos que pensar neste asunto. E temos a dous expertos, por unha banda, Juan Taboada, coordinador de predición de Meteo Galicia, e Mabel Montes, rostro da información meteorolóxica da Televisión de Galicia. E a pregunta é, a información meteorolóxica mellorou moitísimo nos últimos tempos, pero evidentemente temos que pensar que vai seguir mellorando. E cara onde vai ir? E a primeira cuestión, penso, que a poñer en riba da mesa é a precisión ou a corrección desa información. España é un país moi grande e hai grandes canles nacionais que emiten, polo tanto, os seus partes meteorolóxicos, pero, como podedes ver nun vídeo anterior a este, Galicia, por exemplo, é moi heteroxénea. A primeira pregunta é, por exemplo, Juan, ten sentido a mellor facer unha información do tempo en España para Galicia no modo xeral no que se está facendo nos informativos nacionais? Un saúdo para a Televisión Española, Antena 3, etc. A ver, se cadra, bueno, aí Mabel quizá poida falar casi mellor que a min, pero se cadra aí o problema está en que a televisión é tempo realmente, entón o tempo é ouro, e se quisesen dar todos os matices, que non somente é Galicia, ollo, porque eu teño falado con meteorólogos de outros lugares, Cataluña, pois que decir das comunidades autónomas do Cantábrico, que teñen o litoral e o carón montañas de 2 ou 3.000 metros. Entón, todos os lugares teñen as súas peculiaridades ou particularidades. Entón, eu creo que en televisión é prácticamente imposible aspirar a chegar a ese nivel de concreción de comarcas ou de puntos concretos. Entón, quizá ten sentido intentar matizar o máximo que se poida e a partir de aí que as persoas que estean vendo busquen máis información. Eu penso que se complementan os servizos que poden dar as canles estatais que fan unha previsión pois menos detallada, pero que abrangue o conxunto de España, non é precisa, pero sí pode ser útil, por exemplo, a hora de desplazármonos, de planificar pois unha saída vacacional, e despois o que penso que temos que defender son, como dicía Xoán, en base a esas peculiaridades climáticas que hai en cada rexión, pois o que penso que temos que defender e potenciar tamén son os servicios meteorolóxicos propios de cada autonomía. Neste caso, pois, Meteo Galicia supuso unha revolución, porque por fin deixábamos de ver un mapa na tele cun único ovo frito que era o tempo que se pronosticaba para Galicia. De repente xa aparecían os elementos que diversificaban ou que comunicaban a esa diversificación de pronósticos. Entonces, poden coexistir realmente. A seguinte cuestión vai precisamente sobre a rede de toma de datos, porque en España, polo que eu máis ou menos sei, hai unha certa atomización das redes que proveen os datos e a veces non sei como é a colaboración entre elas, pero mellor tampouco é moita. Ao punto de que, por exemplo, na información que dá Antena 3, Telecinco, Televisión Española, nútrense da EMET, que é a Agencia Española de Meteoroloxía, a TVG nútrese, sobre todo, de Meteo Galicia. Entón, hasta que punto esa cuestión, que é unha cuestión a mellor máis política, de colaboración, mellora ou non mellora, porque no futuro, ao mellor cabe pensar que Meteo Galicia se integre nunha rede global, por exemplo, española ou ibérica, de modo que todas sumen, pero nese punto non estamos aínda. Non estamos aínda, pero é o que temos que tender, verdadeiramente non ten sentido que as redes estean separadas e
toda a ciencia realmente va cara ao que se chama o Open Data, hai directivas europeas, a directiva Inspire, que nos di que toda a información que estea xeolocalizada ten que ser compartida, ten que ser reutilizable. Entón, eu creo que o normal é trascender a eses problemas políticos que poida haber e traballar técnicamente para que os datos se tomen dun xeito homoxéneo, que se sirvan dun xeito estandarizado para que se poidan usar en todos os modelos ou en todas as actuacións que se consideren necesarias. Cal sería a xestión política que habría que facer? Consellería de Medio Ambiente con o Ministerio de Medio Ambiente, algún acordo? Sería o paso político. Claro, ¿no? Tería que haber, efectivamente, el paso político iría por aí, acordos entre o goberno central e autonómico, neste caso, para compartir as redes, e a partir de aí deixar traballar os técnicos para que eso teña unha efectividade, que todo iso se poida servir para facer ou mellorar esas climatoloxías que eu presentaba aí, para que eses datos poidan estar integrados nas condicións iniciais dos modelos e mellorar os pronósticos, etc. Dende aquí exhortamos a señora ministra de Medio Ambiente, bueno, isto vai durar moito tempo na rede, pois, bueno, a ministra que toque, e tamén a conselleira ou conselleiro de Medio Ambiente de Galicia para que, bueno, pois, tendan os fíos. Hai outras agencias meteorolóxicas autonómicas, por suposto, a catalana tamén. Catalán, Euskalmet tamén, cos que tamén colaboramos de cando en vez, e está un pouco no mesmo problema, no? Que cada unha ten a súa rede, a xarxa, que lle chaman en Cataluña, por exemplo, aí meten a súa e Meteocat ten a súa. Pois unha das cousas que daqui lanzamos pode ser esa idea. Os medios de comunicación, neste caso, por exemplo, falo da experiencia dos espazos do tempo da Televisión de Galicia, tamén actúan ás veces de elementos, de espazos aglutinadores de todas esas redes que ás veces semella que se queren dar as costas, non? Nos, no noso caso, desde logo bebemos da fonte principal, que é Meteo Galicia, é lóxico que así sexa, porque é unha axencia propia do país, pero tamén temos en conta os pronósticos e os datos da EMET, por exemplo, a hora de elaborar os avisos meteorolóxicos. Ao final, decidimos que optábamos por sinalar aqueles que tiñan o limiar de maior risco. Así que, ás veces, priorizamos, no caso dos avisos meteorolóxicos, os que dá a EMET sobre os de Meteo Galicia, e outras veces é o contrario. E ás veces integrámolos todos, porque pode ser que, en casos concretos de altas temperaturas, temperaturas máximas, unha das axencias non dé, por exemplo, a comarca de Valdeorras, pero a outra sí, e para as mesmas horas. Entón, a hora de elaborar a nosa comunicación, pois temos en conta o que publican as dúas axencias. É un dos exemplos, vaya. Pero, por exemplo, na TVG, tendes algunha directriz ou algún tipo de, bueno, de tendencia a usar sempre Meteo Galicia, lóxicamente, e os compañeros de Televisión Española, por exemplo, tenden a ir a EMET? Eu supoño que é unha cuestión lóxica, porque, ademais, no noso caso, temos un vínculo contractual con Meteo Galicia. É dicir, é un servizo, a Televisión de Galicia paga o servizo que nos dá Meteo Galicia. Entón, é lóxico que sea a nosa base de datos principal. Pero tamén temos falado, neste caso, con Paco Infante, que é o delegado da EMET, temos visitado as instalacións da EMET, algunhas veces, en cuestións concretas, si utilizamos os datos deles, por exemplo. Xa que estamos nunha reunión informal, a relación con Paco Infante, por exemplo, da directora de Meteo Galicia, a señora Míguez Macho, por certo, a que lle mandamos un saúdo, é boa, hai boa cordialidade? A verdade é que eu creo que é bastante inexistente neste caso. A nivel máis técnico, eu a Paco Infante, obviamente, coñezo dende hai bastante tempo, e a nivel técnico levámonos moi ben, pero eu creo que a outros niveles non hai, neste Sinter, por lo menos, non hai apenas relación, realmente. Houbo incluso, a marxe das axencias meteorolóxicas, hubo un intento, contábase co interese do delegado da DXT en Galicia por intentar que os espazos da Televisión de Galicia incluíran a previsión nas estradas autonómicas. Na rede de estradas autonómicas e tamén as estatais. Quero dicir con eso a rede de estradas de Galicia.
quedouse nun intento, aínda que se empezara a facer un proxecto de colaboración, basicamente por falta de medios, de duración dos espazos, que é limitada, había outra serie de inconvenientes, e ademais cambiou o delegado polo medio, cambiaron tamén, variou o organigrama da TVG, entonces, bueno, quedou aí, non? Pero a colaboración non é só entre axencias, digo, polo menos ao noso nivel de comunicación, sino de utilizar outras fontes incluso que non teñen tanto que ver ca meteoroloxía. Cambiamos de tercio, falando de precisión, non? Hai, pois, 20 anos, era inconcibible, non, que nos desen unha predición a unha semana vista, a marxe de erro era xigantesca, vale? Hoxe en día, pois vemos a mellor a Mabel avanzando o tempo para 2-3 días, incluso facendo especulacións de como vai ser a semana pasada. Ata que punto vedes que isto pode avanzar en 10 anos? O sea, no 2030, cando repitamos este curso, se o Xosé Luis Penas nos lo permite outra vez facer outro curso, no 2030, como vai a ser, como aventuras que vai a ser a información? Pois eu aventuro que vai a ser moito máis detallada aínda, que vamos a gañar en horizonte de predición e vamos a gañar tamén digamos, na resolución desos pronósticos. Por que? Bueno, por que foi mellorando nestas últimas décadas? Porque melloraron dúas cousas, a capacidade de observación a través dos satélites, pero tamén da cantidade de estacións meteorolóxicas que hai, de radiosondeos, etc., e moitísimo a capacidade de computación. Ao final, nós temos eses modelos que se teñen que executar en ordenadores, e canto máis grandes ou mellores en eses ordenadores, máis puntos poderemos resolver. Así que, tendo en conta mellor monitorización e máis resolución dos modelos, eso foi o que fixo mellorar. Nos próximos anos, obviamente, a computación vai a seguir mellorando, nos colaboramos moito co CESGA, co Centro de Supercomputación, agora están instalando Finisterrae 3, mellor capacidade de computación, co cual eso vai nos permitir baixar a resolución. E hai unha tecnoloxía moi prometedora, e nos estamos en contacto con xente do CITIUS, da Universidade de Santiago, que é a inteligencia artificial, porque en algún momento vamos a chegar xa ao límite dos modelos, quer dizer, agora vamos a baixar pois de 4 km a 1 km, de 1 km poderemos baixar... 4 km entendamos, o sea, unha retícula de 4x4... Exacto, sí, isto como os decía antes, dos puntos que se resolven, están separados 4 km, pasaremos en breve a ter 1 km, e, bueno, nunha década posiblemente se pode baixar algo máis. Pero hai un momento que iso xa non vai a mellorar moito, digamos que aí vamos a chegar xa ao máximo, porque hai cuestións de micrometeoroloxía que xa non poderemos resolver. Entón, dá igual que fagas un modelo a 100 metros que a 1000. E entón, aí vai entrar seguramente a inteligencia artificial, porque coas series de datos moi longas que temos, a inteligencia artificial te pode permitir combinar situacións pasadas nas que houve unhas certas características de presión, temperatura, etc., co que se registrou nunha determinada estación. E despois decir, bueno, pois a situación de mañá vai a ser moi parecida a esta, e entón o que se vai a registrar é isto. Entón, esa combinación de mellores ordenadores e inteligencia artificial, eu creo que vai a permitir mellorar bastante aínda máis as previsións meteorolóxicas que estamos dando agora. Como ves o tempo no 2030, Mabel? Como te ves no teu espazo no 2030? Faloche desde o punto de vista da comunicación. Antes o víamos, non? A posibilidade da técnica tamén aplicada á comunicación, xa que é previsible que teñamos ese maior nivel de previsión, de precisión na previsión dos fenómenos, poder comunicalos tamén co maior detalle. Antes falábamos da realidade inmersiva, que nos ofrece unhas posibilidades casi que de ciencia ficción, polo menos a día de hoxe, e aínda aquí en Galicia, aínda que noutros lados xa se está utilizando. De todas maneiras, é verdade que moitas veces a técnica evoluciona, a ciencia avanza, o que dá quedado atrás, o que non dá avanzado ao mesmo ritmo, con esa celeridade, é a capacidade de comunicar ou de informar ou de divulgar. Entonces, creo que todo ese avance científico tamén se ten que ver acompañado
dunha maior e mellor divulgación científica, que se amplíe o coñecemento científico, que non quede relegado aos profesionais e perdona a expresión, a 4 frikis que lle interesa, pois neste caso, a meteoroloxía, non? É dicir, que cando lle deamos e lle traslademos esa comunicación cada vez máis precisa, como aventura Xoán, a xente, a audiencia, que a audiencia saiba exactamente de que lle estás falando, ou polo menos que teña unha idea o máis fiel posible do que lle estás intentando explicar. Entón, bueno, supoño que aulas como esta poñen o seu grán de area, claro. Claro, pero imagínate a mellor no 2030, eso, falando do tempo de mañá, de pasado, do luns, do mércores, sería unha cousa... Seguro, pois podería ao mellor habilitarse unha canle especial, por exemplo, falo de televisión, porque non en Galicia xa está funcionando noutros países. Hai canles especializadas única e exclusivamente en meteoroloxía, onde os contidos que se emiten son única e exclusivamente relacionados coa clima, co meteo, coa natureza, porque non en Galicia, ademais, aproveitando toda a diversidade que temos, toda a interrelación que hai coa natureza ao desenvolver as actividades do día a día, tendo en conta tamén con todo o peso, cada vez menos, é certo, pero que aínda ten o sector primario, por exemplo. Hai outra cuestión, se me permites, que eu tamén vexo para o 2030, que iría tamén moito na parte de comunicación, e é pasar do que chamamos os avisos directamente aos riscos. A que me estou referindo? Que realmente un pouco en liña tamén co que falábamos antes do mar de Ardora, non quedarnos somente no modelo meteorolóxico. Se eu teño un modelo meteorolóxico que é bastante preciso e que me di que mañá vai a chover esta cantidade neste sitio, poderlle acoplar un modelo hidrolóxico, un modelo hidráulico, que me dixera que para mañá estas zonas desta cidade ou estas áreas están en risco de inundación, porque eso agora non pasa. Se agora nos decimos pronóstico para mañá, aviso amarelo, entre 40 e 80 litros por metro cuadrado en 12 horas, xa está. E despois, bueno, hai outros en Aguas de Galicia que teñen outros modelos, pero non hai unha concatenación, non chega, por exemplo, os medios de comunicación, atención mañá, pois os cidadáns de X, porque o risco de inundación é alto, entón, por favor, non se queden o que pasou en Nova York este día, non se queden a dormir nun soto, porque, bueno, pois eso pode costarlles a vida. Ese tipo de previsións locais, aí sí que serían moi locais, de risco sobre a meteoroloxía, porque, ao fin e ao cabo, non esquezamos que os servicios meteorolóxicos naceron para salvar as vidas das persoas. Realmente, a parte máis importante dun servicio meteorolóxico non é dicir se mañá a temperatura vai a ser 22 ou 23, sino cando chegan as situacións realmente de risco, que a xente e as facendas, se pode ser, queden a salvo desas situacións. E entón, aí é algo que penso que pode evolucionar nos vindeiros anos. Sacaba a ver o tema das plataformas, non? Vos, digamos, emitides información, tedes previsto facer outras plataformas, porque tedes unha web, pero algún tipo de ou digamos, trasvasados aos medios para que eles realmente procesen? Sí, pois non o temos, claro, nós temos Twitter, especializémonos aí no Twitter e, bueno, fomos aprendendo, a verdade, porque é un pouco, quizá, cuestión de idade, agora mesmo non temos ningunha idea, digamos, desde o punto de vista do servicio meteorolóxico, de meternos nese campo. Divides en sinerxia, non? Porque eu entendo que eles, en certo modo, son unha prolongación vosa, non? Entendo. Claro, eu creo que aí sí que esos medios xa máis de comunicación, esa persoa que ensinou Madel, que moitas veces que sabe moito, por exemplo, desta parte de redes sociais, pero non tanto de meteoroloxía, entón fala con nós e nós lle explicamos pois as particularidades do que é unha tormenta tropical e ela sabe como facelo. Nos aí sí que é un límite co que chocamos. A min costame moitísimo poñer un Twitter, doulle 40.000 voltas aí, non sou capaz de condensar en 280 caracteres todo o que quero dicir. E despois queda un tocho e a xente non o lê. Sí, ese é un aspecto tamén, hai certo debate, ás veces tamén certa controversia. Os equipos deberían ser interdisciplinares ou deberían de formalos, pois neste caso, únicamente expertos, non? Bueno, vese que hai esa complementación e que ás veces o resultado sempre é mellorable, sen dúbida, claro, pero tampouco é de todo malo.
porque a experiencia que pode achegar, neste caso, o xornalista ou unha persoa formada en redes sociais pode complementarse, lógicamente, cos coñecementos a nivel de expertos dun preditor meteorolóxico. Esta, xa para acabar, non? A vosa sensación persoal no voso día a día é que fallades menos que fai 3 anos ou non? É dicir, que tasa de fallos tedes, non? Isto xa para acabar, porque o punto Sí, a ver, mira, a sensación que tedes persoal, depois preguntalle... Eu vouche ser moi sincero, a tasa de fallos é casi a mesma, pero ten un matiz moi importante, e é porque se demanda moita máis información. Quero dicir, eu empecé nesto hai 20 anos, hai 20 anos ninguén che preguntaba mira, mañá ás 5 da tarde en tal lugar, nunha situación de tormentas, por exemplo, en tal lugar, pois o que decía Mabel antes, podo poñer a terraza ou non, ou é que teño un cumpleaños, ou unha boda, ou un tal. Eso non se facía, simplemente porque todo o mundo asumía que eso era impredecible. Como os modelos melloraron tanto, e, bueno, todo o sistema mellorou tanto, hai en algunhas situacións que sí se pode dicir. Entón empezamos a poñer pronósticos por concellos, hora a hora, e claro, eso a xente lle chega como decir, bueno, pois se me poden decir como vai a estar mañá, pois por que non me van a poder decir como vai a estar pasado mañá ou como vai a estar neste lugar. Entón, aí é cando ás veces nós mesmos nos lanzamos a veces por intentar axudar a facer pronósticos que logo son errados. Eu vou falar de dúas cuestións. Vou poñer primeiro a venda e despois vai a ferida, non? A venda é que a xente que sae facendo previsión meteorolóxica, da igual que pola tele, pola radio, que escriben nos periódicos, os que nos dedicamos a isto, non se nos perdona unha. O Banco de España pode meter a pata todo o que queira. Os economistas erran todo o que lles dá a gana. Poden equivocarse xuíces, desde logo que se equivocan médicos, pero a quen non se lle perdona o error, a quen sempre se lle está botando en cara, é ao comunicador ou o preditor meteorolóxico. Esa era a venda, non? Que parece que é un pouco vitimista, pero é que agora ven aquí o pau, porque hoxe trasladábanme a través do WhatsApp unha pregunta de alguén que non podía estar, pero que dicía, por que a meteoroloxía lle chaman ciencia se sempre erra, se sempre falla? Entón, xa, cando partimos diso, a percepción subjetiva é que sempre fallades e que non dades unha, porque iso está un pouco no imaginario popular. Entón, dá igual un pouco a tasa de erro, si cando a de acerto é ao mellor un 90% e a de erro un 10%, o que vai prevalecer sempre o malo. Pois como esta chega, aproveitamos para lembrar que o que sai como predición é un promedio estatístico. A estatística é unha ciencia, por suposto, e diche porcentaxes de fallo, entón, se un fai a conta ao longo de moitos días, verá que se é 80%, 90%, pois de cada 100 días fallará 10. E isto é a estatística. Pois moitas grazas, Mabel, moitas grazas, Juan, e espero que vos gustara.